O programa de ocio alternativo En Marcha bota a andar en Ribeira está pensado para a mocidade e contará con actividades como rafting, laser tag, barranquismo ou skate. O ofertar actividades alternativas de ocio para a mocidade de Ribeira, este é o principal obxectivo que persegue o Goberno municipal, que hoxe presentou o programa denominado En Marcha, no que colaboran as áreas de deporte e mocidade e que comezará a desenvolverse neste mes de maio. Unhas actividades que se van a realizar ao aire libre, no medio natural, creando pois o que é un marco onde a mocidade interactúa realizando actividade deportiva e actividade física. O que vamos a realizar vai a ser rafting, que vai a ser o descenso, vai a realizar o descenso no río Ulla, o barranquismo, que se vai a ser no río Pedras, o skate, que se vai a facer na avenida das Airós en Bandourrío, no skate park, e despois o laser tag, que se vai a levar a cabo en varias zonas de Ribeira, como en Espiñeirido, en Aguiño na zona recreativa de Couso. E no Piñeiral da Praia da Corna, en Palmeira, as actividades darán comezo o 17 de maio con laser tag. Vai a ser aquí en Ribeira, en San Roque, no Parque Periurbano, logo o 18 de maio en Palmeira, no Pinal da Corna, o 1 de xuño en Olveira, no merendeiro de Espiñeirido, e o 8 de xuño en Aguiño, no merendeiro no Pinal de Couso. O laser tag é a actividade máis económica, van a ser 3 euros, dicir que cada unha das actividades obviamente están en prezos por debaixo do prezo de mercado, por suposto, non abaratámolos para que a xente xoven teña tamén máis acceso, e van a ser grupos de 22 persoas, 11 contra 11, e van a ser grupos que comecen ás 5 da tarde e de 5 a 6 e imos ir pechando a polo que nesta actividade poderán participar no seu conxunto ata 400 persoas. A seguinte actividade en desenvolverse será o rafting prevista para o 25 de maio. Ten entre 25 e 30 prazas e van a ser o rafting o 25 de maio no río Ulla e o barranco o 8 de xuño no río Pedras. Ambas as actividades van a ter un bus que sairá aquí da parada central, da estación, ás 9:30 da mañá, vale? Tanto o barranco como o rafting van a ser pola mañá e o laser tag decidimos facelo pola tarde. Estas actividades tamén están divididas por idades. Nós, en mocidade, quixemos ampliar o rango de xente moza ata os 35 anos, entón as actividades van a ser o do laser tag priorizando a xente entre 14 e 17 anos. E tanto o rafting como o barranco deses anos en diante. Mentres que o obradoiro de skate terá lugar o 15 de xuño e o ser unha exhibición estar aberto a todo o público. Alberte tamén abriu as portas a escoitar as propostas da xuventude para contar con máis actividades. Desde aquí sempre pois unha man tendida, non? É sempre que vos, que sexades vos a xente moza a que propoñades actividades. Esperamos que con isto, con esta apertura, collades esa confianza de que calquer cousa, calquer iniciativa que teñades, estamos aquí para elo, para escoitarvos e poder pola en marcha, bueno, contando cos orzamentos que temos, non? As inscripcións para participar nestas actividades recollidas no programa En Marcha podense realizar a través das Concellerías de Xuventude e Deportes chamando o 981 87 36 46 ou o 981 83 52 89.